Exército. Ola, parroquia! Benvidos e benvidas ao Exército Meque Meque, un programa feito para esas persoas que creen que 700 euros por un piso dun cuarto está regalado para vós. Vai, este programa para vós! Mas para você vai ter programa, meu filho! Do Brasil! Mas não sei porque falo assim. Non vou a descubrir nada de que vai tratar Olha, o programa. galera, eu sou a Lídia Veiga. Se está apresentando. A Lídia Veiga é o Xubi. Ai, como você está? Eres un pouco Popeye, así con a mandíbula para fora. Papilla. Popeye tomando papilla. Papando papilla. Ai, comendo pinacas. Pipinaca. Que nada, que xa desvelei de que iba a tratar o programa. Que íbamos a falar de vivenda, un tema nada importante nin relevante na sociedade. E claro, para falar do tema, pois estas dúas persoas son expertas na materia, como vos millennials, porque claro, non hai xeración que o pior o pase para topar vivenda que a nosa. Bueno, a ver a xente dicindo, sí, hombre. Sí, hombre. Eu que traballei 40 anos para pagarme unha casa. Para non... Sí, hombre. Pero bueno, e como sempre queremos facer unhas pequenas preguntas introductorias. No, en serio? En serio. Que raro. Como novidade. Wow. Así que se queres comenzamos por ti, Lídia Veiga. Sí. Porque Lídia. o programa pasado que foi demasiado violento. Non somos nunca demasiado violentas. Podemos ser máis. Podemos ser máis. Vale, pois violenta vai ser o programa de hoxe. O de hoxe vai ser violento. Por que? Un piso dun cuarto a 700 pavos en Santiago. Iso é violencia. Iso é unha caixa de cerillas. Pero se te organizas, entrache a cama, meteslle unhas caixinhas debaixo, Claro, xa é que o estás pensando armario, en estudio. un fogón, que vai no mesmo enchufe co radiador eléctrico. Que radiador Xa eléctrico? está. O fogón fai de radiador. Tamén é verdade. Mentras falo os espaguetis polas mouiñas así. E xa está. Esa cual, pa que máis? Claro. Vale, Lidia, Contame. se o piso ten 25 metros cadrados, conta como estudio, loft ou trasteiro con aspiracións. Loft. Laughing this the end. Trasteiro con aspiracións. Con aspiracións a ser caixa de zapatos. Sí, bueno, eu con 25, eu son moi apañada, Eu Menos con que barrer. 25 metros cuadrados fagoche unha virguería. 25 metros cuadrados, joder, é bastante. Non? E en Soto do Real, seguro, en Teixeiro tamén. Claro. Sabedes o gracioso desta pregunta? Que aquí pon 25 metros cadrados, pero os pisos que ofrece a Xunta, estes de subvención e Sí. tal, miden 33. 33 metros cadrados. 33 e por culo te la inco, Acordades vos da época de Zapatero, cando falaban dos pisos de 60 metros cadrados que eran como zulos? Sí. E agora estamos a mitad de precio. Sí, a mitad de metros. Están rebaixas. A mitad de O metros. 50%. O doble, triple daquela época. É unha barbaridade. Pa que logo nos digan que somos pouco conformistas. Conformamos. Vamos. Home. Xubi, Contame. en que momento exacto... Onte. Exacto. En que momento exacto un sofá-cama pode ser o dormitorio principal? Somente sofá-cama. Sí, porque sabes que hai moitos pisos Cada lle que pos non teñen cuarto, teñen Pois- sofá-cama. Calle pos un biombo para dividir os espacios. No, pero hai que darlle moitas grazas a esa caseira ou ese caseiro. Porque che puso ese Porque é sofá. 2 por 1. Non Claro. o vías vir. Podías ter un sofá ou podías ter unha cama. Amigo, pero tes un sofá-cama. Como os míticos fornos microondas, así que son un plan un híbrido. Efectivamente, que non funciona ben nin o Avante- microondas nin o Exacto. forno. Non apaña ningún dos dous, pero... O O camping gas. A vos salimos no Instagram e no TikTok estes vídeos de inmobiliarias de Estados Unidos, de Nova Sí. York, de Good Morning New York, son literalmente trasteiros cunha ventá. A me parecen en Milladoiro casos así.
A min salen estes vídeos de míticos Non te de... quitan loixe, Good morning, o mitadoiro. A mí salen estos de... Hoy visitamos en el barrio de Salamanca un pisito muy agradecido. ¿Sabes? Este tipo de... Por 4 millones de euros. Eso es. Por unas pesetillas a final de mes te llevas. E o peor de todo é que tampouco están tan ben. Digo eu, bueno, se pago esa millonada, pero son feos de carallo. E que a día de hoxe as construcións arquitectónicas, as novas, eu ninguna terraza así como con pedra vista, non sabes? Eu vexo... Eu encántame que son moi fan dese señor, porque ti estás falando dese señor que ten así Sí. como pelo moi con secador. Sí, como que parece que lle tocou a lotería, Sí. sabes? Ou que va puesto de coca. As dúas. Unha de dúas. As dúas. Non sabes moi ben que sucede. Sí. Tremendos vídeos, Que a mí encántame cando aparece de repente unha rapaza que como que acompaña todo o que di. Sí, como a que lle pon exactamente igual que a que desvela as letras Sí, no panel de la ruleta de la suerte, Sí. ¿no? Paloma. Que resulta que Paloma, mándoche un bico desde aquí, eu entreime outro día de que resulta aquí? que é Que de aquí? é mentira. Ah, non sí, que sí, non sí, é é mentira verdad, que verdad. non sea de aquí. De aquí é, eso é verdade. De onde? Digo que É de aquí. Eu creo que é galega. Vale, Pero que non lle dá a Non me entero pantalla. que non lle dá a pantalla Que de non é verdade. táctil. O sea, que a teñen aí xa, somente para hacer así. Sí. Wingardium Pa Leviosa. facer ole. Ole, tú. É Pois verdade. é un Bueno, é como pouco a xente- igual. Vai de coche escoba. Sí. A tipa esta vai de coche escoba do tipo este. Mira que ben queda unha chica neste salón. Que luz tan bonita lle entra. Sí, é literal. Tal sí. cual. Un bonito florero para unha casta ben apañada. Igual. Lidia, canto hai que cobrar para que un alugueiro de 900 pavos non sexa tan caro? A ver, espera, deixame formular ben a pregunta. Para que un alugueiro de 900 euros non sexa tan caro, canto hai que cobrar? Moito. Exacto, que non hai unidade, moito. Moito. Moito pode ser 4.000 euros como 600.000. Métome nunha hipoteca. Eu isto xa está feito, Eu máximo 2-3 anos para pagar alquiler, non sigo pagando alquileres, que teño un caseiro majísimo, que quedo tranquila cos cartos que van para este home, porque ademais vanlle cartos que sei que non se está aproveitando da situación, que podería, pero non o fai. Esos son os bons caseiros. Por sorte. Efectivamente. Hai poucos así, Pero digo que eu non paso máis de 3 anos pagando alquiler. Non, home, non. Bueno, dixo que chu venda, tes un piso moi bonito. Non mo vende. Xa pensei, pero non mo vende. De compro casa, non compro piso. E camperizar unha furgoneta? No, a ver. Peor aínda. Eso cos meus 23 pareceume boa idea. Imos de Guatemala a Guatepeor. Eu teño un compañero que está facendo ahora. Pero porque traballa moito na carretera. No, teletraballa. Por encima. Con placas solares. De O está querete- Como montando- teletraballa? Coche traballa. No, sí, bueno, pero ten a libertade. Autotraballa. No, pero teletraballa é... Pero teletraballa e xenera- prefire ir a unha furgona, vivir. Máis que estar atrapado en casa, pois home. Prefiero mil bueno, veces nunha porque lle casa. gusta como estar por aí, pipi. Sí. Pois compraste un pipipí na aldea, é dicir, unha aldea... Carlos, non és ninguén para criticar a decisión deste home. Pódese Exacto. comprar unha aldea se quer en Ourense. Eso é verdade. Hai nas moi baratas. Outra cousa é reformalas. Aí xa nadie Aí xa se outro mete. tema. Pouco a Pero que pouco. ven sendo compralas. Primeiro reformas unha casa, despois a igrexa, despois o muiño, vas pouco a pouco. Pouco a pouco. Vale, Xubi, A ver. se compartes piso con 5 persoas, seguides sendo compañeiros de piso ou xa é unha cooperativa? Unha cooperativa, realmente. É unha comuna. Hai veces que parece. É unha comuna, Xa sempre marquei de máximo 3 e xa me parecen demasiados. Iso xa... É que, cantos máis anos fas, menos compañeiros necesitas. É inversamente proporcional. Che, a xente. depende. Novos formatos de familia, abramos as mentes. Eu Mm. creo que o noso futuro é a comunidade. Eu vou... Non, Pero digo en cada serio. un na súa casa. E Dios é la de todos, pero así mismo, se non das pagado un alquiler no que ti poidas estar sola, Non é miña culpa. porque Iso é verdade. non te vas cunha amiga. Non é miña culpa. Que Ti baixen tens os que definir prezos. os teus límites de espacio, de tempo, pero por que non? Antes facías así. Porque a xente deixa pelos na ducha. Bueno, pois ti falas con esa persona. Non me Non é tan Arranco fácil a a puta veces, cabeza eh. se deixa os pelos na... Xa está. Ojalá Violencia fora tan fácil. non gratuita. Ojalá fora tan fácil. Eu cada vez que Así. facía máis anos, cada vez necesitaba máis espazo para min e menos persoas ao meu redor.
Bueno, só estou dicindo que é posible. Sí, Home, sí. sí. Que non te sintas mal se estás compartindo piso con no, 4 hombre, personas. no, hombre, no, A mellor son personas maravillosas, a jodida é que non sean personas maravillosas. Aí Pero xa seguramente, sinto. se ten Porque eso- a nosa idade ou unha franxa moi arredor, posiblemente estea compartindo piso Sí. e diga, teñen razón, me quero largar, quero vivir soa. Pois xa non che digo se os compañeros de piso son teus pais. Padre. Bueno, Que hai xente que se leva moi ben e Pagando que tamén ti tamén, Gestiona, con teus pais. bueno, compañeros de piso no, eres literalmente o que está aí. Hostia, que aquí abrimos un gran melón, Si estás na casa de teus pais, Pagas facturas, ti como pagas ese alquiler, chato? Non se paga. Non se paga. Teño que vivir do morro. emancipación. Vas ao Mercadona E faz a compra. e fas a compra e non lle poño o ticket na encimera a túa nai que nos conocemos. Nin compres donetes, nin fosquitos Por con favor, ese Nin bueno, compras ao nin mellor compros. un helado cookie sí, que te lo mereces bien. Pero non fagas o de poñelo tique. Vas á farmacia porque papá necesita... Non deixe-lo tique en riba da encimera. Non sei se facedes o vas. Eu o que facía era Fai a cama. Cando me mandaban de recadeiro, claro, miña nai e meu pai esperaban o cambio. O cambio nunca chegaba, era a miña tasa revolucionaria por esa Mima, transacción. xa é rascando. Que fixeron meus pais? Calculaban canto pode costar isto. Pois isto, damos o xusto e a mí sobraban 50 céntimos, un euro, pero sí, acabouseme. Mima, empezaron a... Así comprei Collen un un catálogo, Maserati. collen un catálogo, Sí, sí. o catálogo empezaron a sumar. Colle todo isto. O Maserati, Desta marca, o non vale de... Maserati. Sí, foi con eso. Mira ti, Eu non sei como era Guau. que lle dicía meu abuelo a meu pai, que tiña unha expresión moi simpática, vou non dicir mal, pero era papá, darme 5 pesetas, imagínate, non dixo, 5 pesetas, para que queres 4? Leva 3, tráeme 2, no, leva 3, gasta 2 e tráeme o cambio. Creo que era unha cousa así, que tiña moita gracia, que era como, antes todo se aproveitaba, agora exactamente igual. 5 pesetas, 5 daquela. pesetas, Que ibas ao cine, creo. Pero se non me acordo. Home, non sei No. a que ano chegou ese valor da peseta. Sí, eu que escoito a Non miña a peseta. avoa. A miña avoa, por 5 pesetas. Si, comprabas un TVO por Sí. 2 ou 3. Por aí. Lidia, Contame. o alugueiro sube polo IPC ou pola imaginación da persoa que arrenda a vivenda? Polas nubes, sube polas nubes o alugueiro, sube polas nubes o alugueiro. E non para. Mira, sube porque somos así. ¡Nya! ¿Sabes? No. Sí. No. Sí. É porque somos moi avariciosos. Claro, a eso me Pero refería. este de puño pechado. No, bueno, pues é de querer vale. máis. De Claro, claro. Canto pagabas ti, por exemplo, o teu primeiro alugueiro alá en Vigo? Pouco, moi pouco. E agora, por Era exemplo. compartido con 4 persoas, eu creo que era 150 euros. E ao mes. canto exponencialmente en porcentaxe subiu? Home, cariño, eu de matemáticas non son. Tampouco eu que vais che a ver o podo valor dicir do piso de ahora mismo. Como Pois subir. eran, Jolín. eran 100 euros A e mesma ahora casa. pagas 500. No, efectivamente, ahora o que che podo decir é que daquelas 150 euros era unha broma. Era unha auténtica broma. Daquela? Daquela. Home, Bueno. comparado con agora. Claro, comparado con agora, Pero compartindo con 4 personas nun piso de mierda. Daquela- Recordemos que tiña máis humedades que personas Pero ese daquela piso. era ben. Bueno, era ben. Era ben. En Pero plan, tamén 150 estaba moi era ben situado, toda a movida. Había xente que pagaba 90 euros de alquiler compartido. Joder, pareceme super guai. 90 euros. Bueno, temos unha coñecida, Martín, que pagaba hasta aí nada 90 pavos Ata aí nada. na Algalia. Se non me engano. Preséntama. Martín. Ata hai nada, xa Bueno, hai uns anos. Pero xa houve un inmobiliario Xa empezar. che saliron canas, Carlos. Carlos, Canto hai deso? Carlos, cantos anos tes? 33. Canta claro. Canto hai deso? Recén cumplido. Igual tiñes 23. Meu. Non é verdade, Meu. non é verdade, non é verdade. Home, tamén hai- Non é verdade, non é verdade. Sinto que sería esa persona, pero tamén 90 euros, a saber que casa ten, Era un Conste- pisazo, é un pisazo. Non sei se vive aí aínda, pero é un pisazo. Mira, eu que sei perfectamente Pois que agora oferta- é igual que esteas en Santiago, que esteas en calquer outro sitio, Aca Arzúa, por exemplo, que os alquileres están polas putas nubes. É igual que fajas. O sea, depende de como che veña, pero casi che compensa virte tamén pa aquí. Eu sempre digo que compensa ir pa lá, pero non pa aquí, me refiero, pero eu son eu. Pa aquí ou pa lá. Pa aquí, pa lá. A ver, non sei se me explico, sabes? Depende do que queres gastar e canto de práctico queres que sea o sitio ou canto che gusta a ti estar máis na vila ou máis Pero na que cidade. 150 euros daquela era guai, igual que, joder, nos pagábamos 2,75 por vivir no centro de Barcelona. Por iso. Con 4. Bueno, teño un amigo Sendo ahora que catro. está pagando 700 euros en piso compartido. Claro, é que de 2,75 E a 700 tampouco é un piso que ti digas, bué, sabes? comparte piso. Comparte piso.
Nada que ver. Nada que Ti en cantos traballos tes que estar? No, que ese é o mellor... mellor, cantas horas durmes era para unha das poder que pagarte pensei. iso? Sí, tes que ter moitos traballos. Cantas horas durmes para poder pagarte É iso? que Non escoitei- disfrutas do piso. Escoitei hoxe unha reflexión tan boa que decía non é normal ou non se debe normalizar que ti estás traballando nun traballo de 8 horas normal e que eses cartos non che sirvan para pagar a túa vida. É dicir, se co que ganas nun salario normal non podes pagar as Claro. cousas, é que non está funcionando o sistema. O sistema, totalmente. E me dixen, é verdad, as cousas deberían subir, ou o salario debería subir, segundo, se pudera pagar o mínimo. Claro. É dicir, a comida, o alugueiro, a calefacción, non sei, as medicinas. Desde aquí mandamos un saludito a unha compañía, unha inmobiliaria destas de internet, que eu creo que non puido atopar mellor nombre para definir o que é a día de hoxe alquilar pisos. Totalmente. Idealista.com. E vai dicir, non dijas marcas, pero bueno. É igual. Aí lo dejo. Unha Hai que ser fillos de puta para poñer ese nombre e ter esos precios esa mierda de pisos, tamén te digo. É dicir, Xavi. que por favor te lo pido. Un pouco de Dime, dignidad. a ver, É vas dicir algo? Quedou en blanco. Se non falo eu, No. Que che pasou? É que Non a chamaba. pregunta que tiña era cantos traballos necesitas para pagar un alugueiro. O sea, que acabas de Sí, decir... acabase de... Ti mesmo acabas de... Acabase de fastidiar a pregunta. Pasa la bueno, cabra. te respondiches ti por fin unha pregunta. Turiruriruriru. Madre mía. E que tal que horas pasan? Xavi, Que? que nos traes? Xa, No, Xavi. que claro, que eu non vos contei de que eu son propietario. Como dunha que eres vivenda. propietario? Eres propietario ou eres copropietario? No, Eres propietario. propiamente propietario? Sí, Ajá. hombre. Ajá. Sí, hombre, dunha hicha, Eu teño mellor aquí. dun monte. Non, pero son propietario dunha vivenda. Do que tes aí colgado. Nunha vivenda. Non sei quen vive aí, pero non sei quen coñecelo. Ben tirado, ben tirado. Dunha vivienda, tío. Pero cal. Pois mira, vos lo ensino. Non é unha mentira. Non me vale a casita de pinipón, non me jodas. É Con unha estas cosas non se maqueta, é xoga. unha maqueta, non lle fagades caso. Que é eso? Non me digas que é algo de Lego. No, Que trae? Dos Playmobil. No. De Casper. Que pesado. No, a de Casper xa... ¡De Casper! ¡Qué chulada! Déxame a lanterna esa. Digoche unha cousa. Estás en pilas, pero Más si ou no menos funciona. tengo o a Pois esta media única, de... miña única propiedad. Ten a media de Sí. kilómetros Qué cuadrados que ten un chula. piso á venta. Por eso mismo, entra la mochila e todo. Compro xa. Ah, no, que es un propietario, Esto yo Déxame a vendo. lanterna. A ver, Que non fainos... funciona. Un unboxing. No, Ai, un unboxing ten non. choia. Un house tour. Se non metía yo unhas Destornillador. pilas. Sabes que sempre que o vía na tele, sempre quixen ter a linterna esta así padre así. Cuidado, murciélagos. Pero era cara a casa esa, Era Por eso caro, teño que... sí, sí. Ao principio se que era copropietario, que era ca miña irmá. Que isto pedimos entre miña irmá e Ah, por Reyes, pero ao final... Pero xa che dou en usufruto. Exacto, quen o ten aquí? Que labra, que labra, Veña, que vale. chula. labra. House tour, Que poña house un plano tour. mellor para velo, porque mellor dende aí non se ve moito, pero bueno. Desde Sí. aí vese ben, non? Desde a súa. Martín Obvio, está... tene que levantar un pouco, non? Un Tene pouco que sí. Pero suxeito, chaval. Pero esto es... Básicamente estás a ver un Shin-Chan e un Minion. Joder, macho. É un a ver. minion, vale. Espera, eu tamén A alixei. ver, quito aí. Quito este aí, quita el bichito. Nada. Vale, contemplamos. Taca. Ay, Dios. Sí. Estas nuevas que- puertas con creo- doble fechamento. ¡Abra la puerta! Mira. ¡Somos de Desocupa! Obviamente pasou yo un terremoto ahora mismo, porque está un pouco Basta de desfeito, bromas. pero Mima, pero ten hasta parque de atraccións aí dentro, contra ¡Qué las trampitas, chuli! cascamitas, se que ve. Esto sí que era lujo. A ver, lujo, pero pona Claro, para nos vemos, o... pero- Vale, perdón, a ver, vale. Pa xente. Pa xente que nos escuita, simplemente dicir que a casa de Casper por dentro, tres andares, nin tan mal, Sí. roupeiro de carballo, de madeira maciza, Televisor de última De calidad. castiñeiro. moi bo, é Se lle ve caro. así. un De órgano. cereixo, porque é así como máis rojiza. Luego tes varias camas. Esa tele é Tes unha puerta. fantasía. A tele está moi guai, Dos cambia de canal, Simpson, cambia de canal. Sí, mira. Que dis? Que bao. Giras así, y haces ahí. ¡Oh! Tes un western, Pero apunta ya a tes un cámara. western, tes o ¡Qué de cine de chuli! barrio, tes aquí un Ramone. ¡Qué chuli! E dentro do Están armario aí. hai roupa.
Imaginaste alquilar un neste piso que che armario. veña o armario con roupa. Sería No, moi ben. neste armario, en realidad, o que te veñen son con espectros. Te veñen aquí. Ai, mira, están aí os... Eran primos ou tíos, o que Irmáns. Eran os irmáns. Morriulle a Estaban familia fétido. toda. Morriulle a familia toda, pero era atrás. Tufo. Tufo, fétido e gordiflón, non sei como era Fatso. Gordi, non era Gordi, Gordon, non me acordo. A ver, como está. Non me Gordi, acordo. así. Mira, pero está genial o Tes dos aí? aspectros porque é moi aspectros. Espectros. Espectros. Espectros, O dos espectros espectros. patrono. O dos Eran os espectros. seus tíos, Látigo, Gordi e Tufo. Látigo. Pois tíos, hombre. mira, con os cochecitos, con todas as atracciones, pois mira como far da miña casa, Pero Está dos guapa, espectros é moi Está guapa, realista porque a día de hoxe tamén alquilas casas donde o que realmente hai probablemente sexa fantasmas, eso seguro. Queres Seguro, tocar? segurísimo. Queres tocar? A xente que E nada, un montón de Mira, trampillas, na de verdad. cociña ten un xogo de teteras. Ai, E que na chulo. Ten un nevera? jarrón. Que hai na nevera? Na nevera, onde está a nevera? Aí, Aquí Non hai nada. Hai unha Que serie de emergencia. chuli. como a da gran maioría de personas a día de hoxe. Ou cosas caducadas. Vaya por Dios. Como, comen. Mitad Que dunha chuli. cebola. Pero sí, un montón de trampillas. En vez de ascensor, ti Qué te chulis. metes por aquí e te vas para baixo. Que chulis, Mira, en plan, En hasta serio. luego, me voy. Buah, pero é super Tarará, interactivo ta, ta, porque E hasta luego. E aparezco polo forno. Míticas puertas de com. Que comando. guai. Hasta as mans A hasta cama de as ten Casper. interactivas. Sí, sí, sí. É que antes os xogos curraban, non é? No, nós interactuábamos moito máis cos xogos. Pero O sea, ahora, por éramos exemplo- moito máis fáciles de convencer que agora. No, porque os do Sobo Kinder non fan nada. Xa non che dixen ni montalo. Ah, bueno. Xa ven que unha eso- figurita feita. Pum. Sí, antes... por Mira. lo menos Mira montar. comida. Faz así. O Tes alquiler dos huevo Kinder luego- tamén é outra cousa a falar. Desfeito. O que o alquiler, dis, non? O alugueiro, porque costa huevos un Kinder. ollo. Costalle un ollo Claro, da cara. claro. Alugalo xa, non sei canto sería. Que a min gústame iso porque é así como menos. Sí, É tamén dicir, está ben. O chocolate está máis caro. É un Eso pouco algo. triste tamén decir eso, eh? Decir, é moi triste Pouco sí. decir eso. Decir como, bueno, menos mal que está caro, casi non como tanto Sí. chocolate. Oh, debería ser unha elección propia. Pero está moi chula. A que Está sí? genial. Pois é unha movida, claro, empecé a buscar de canto valía, incluso no seu precio Que é iso original. que xira? Unha trampilla. Son todo trampillas. Todo trampillas, neno. Entón, claro, aí eso, como intentei buscar a canto valía no seu momento para decir, en realidad teño unha riqueza, non teño unha riqueza, pois dixen, pero en pesetas, buscar o precio. Claro, isto Porque en foi segunda momento man, pesetas, claro. aínda. Vamos No seu a ver momento canto penso que sería o mellor 8.000 pesetas, Canto costou 8.500. o alquiler, no, a compra da propiedade da casa de Casper. No seu momento. A ver, É que aí quero xogar, canto che custou? porque Traen os papeles da propiedade. Traigo, sí, o do notario. Canto che custou, Xavi? Porque eu estou vendo aquí non o unha sei, a do min trinca, iso foi por herencia. Mo regalaron a miña irmá e a min. É que agora hai movidas de lego e tal, que se as vendes, ojo, cuidado que te sacas, Pa casi comprar un piso, Non é broma Canto ningún. vale a cousa? Ahora. Ahora mismo non. 50 pavos. Bueno, Bof. pois xa ves. De famosa. Pois pero que antes era máis caro, Sí, seguramente. originalmente. Claro, é que agora si ten moitos anos, aparte tes todas as piezas. E son a ganga, Vale, é que aí costaba funciona 50 a linterna, pavos. Aquí xa costa 70. E E esa creo sí que que esa é é. de segunda man. Esa sí que é. Pois claro, a pregunta é Que? que claro, quixen xogar con vos 30 para acertar. Como Con- sería? Canto costaría? Mais ben, vamos a xogar a canto valen Precio xusto. Sí, pero de casas e sitios que pensas que ti, en plan, en serio se vai a vender isto? Ai, me encanta, me encanta. Espera, Así que- espera que seguro que ten cabeceira. No. Ah, oh. No, pero atopei en Pero plan, sí. En sí, no. Obviamente Vale. sería, imaginaros, a casa de Casper se Sí. estivera nas Vale. Rías Baixas. Unha pregunta, tes fotografías? Sí. Vale, hai posibilidade de despois ter as fotografías para... Sí, meterlas, ¿no? pesado, sí, xa contaba con eso. Logísticas de pero producción que non lle interesan a ninguén. xa quere dicilo. Pero nada, si vos vou ensinando, porque tedes según a inmobiliaria Engels Volker, a mansión de Casper nas Rías Sí, Baixas. home. Hostia, Esto pero eso é está IA. moi de Hogwarts, Esto é IA. Esto é IA. A No, ver. esas son as fotos que e logo está o interior, que supostamente hai espectros ou non. Sí, claro. E con espectros é máis barata, entendo. É Ou é que aí máis me- cara. Aí me tedes que acertar. A casa. Si con a espectros casa. é Déxame máis... acabar. Vale. Que violencia. A casa. No, A casa merecido. con espectros ou sen espectros. É que vos describo, en plan, como poñen o anuncio en el San Volker, Vale, estimades un precio. vale. Son uns nazis os Logo se queres en plan máis estos, detalles de localización, valor engadido, Ok. que público objetivo. Pero que temos que decidir. No, acertar. Acertar. Ah, vale, vale. Dalle.
Vale, exclusiva mansión señorial situada nun enclave privilexiado das Rías Baixas, rodeada de natureza, bretema mariña e absoluta privacidade. A propiedade consta con máis de 40 estancias, arquitectura neogótica singular, corredores secretos e amplos salóns con cheminea. Ideal como residencia de luxo, hotel boutique ou proxecto turístico diferencial. Unha propiedade única, con historia e presenza. Presenza paranormal. Ojo, nin a taralla. Queres que vos dé algunha estimación? Pero que é o que temos que estimar, o precio? Sí. Con esta descripción é que as imaxes a que... día de hoxe. Ajá, A día de hoxe. Pero esa referencia que nos dis é totalmente real. Ou é invent? A ver, unha casa de... A mansión de Casper nas Rías Baixas non a coñeces. A estimación está según Solo os ti non valores conoces, solo ti do non valor conoces. económico. A ver, isto claramente é mentira. Pero digo, ao mellor o Xavi o que Pero non fixo- ves aí o Dengelera Volker. Como van a anunciar unha cousa falsa? Carlos, non lle quite la fantasía, joder. A ver. É que é invent. Eu digo... Hai 7 números. Claro, era o que che iba a preguntar, cantos dígitos ten o asunto? Entonces... A ver, isto é un pedazo mansión. Solo 7 números. Carallo. Bueno, claro, depende do primeiro número, non? Claro, pode ser 9 millóns. Claro, claro. Eu digo 7.800. Podemos dar unha horquilla. Unha horquilla. Claro, unha horquilla, de tanto a tanto. Eu digo de 1 millón a 9. Non vale. Mais. Eu digo 7 millóns 800. Frío. Eu digo 3.800.499. Con fantasmas ou sin fantasmas? Sin fantasmas. Bastante ben acertado, eh? Canto? Biches. É que eu este tipo de material Traballo. manejo potentemente. Pois vos conto. Sen fantasmas, 3.750.000 euros. Con fantasmas incluídas, trato amable, 3.100.000. Ves, rebaixaronlle aí 200.000 euros, claro. É que aí tens que contratar a... como se di? Pois medios Aos ou así. cazafantasmas e tal, entonces vas jodido, tens que quitalos de aí. En realidad, Vale, na máis. película aparecen cazafantasmas como cameo, marchan, escapan da casa. Oye, estás me É moi dicindo que curioso. acertei. Bastante, pero cerca, eh? Tes máis, bollo. tes Sí, máis. sí. Máis, rápido. Vai, eso está me encantando. Vale. A ver. Propiedade exclusiva en venta, unha casa en Pompeia. Bueno, isto pode ser real, eh? Vale? Pompeia, Sí, tes aquí as vistas. bueno. Pero con ceniza incluída ou sin ceniza? É como a topas. Ten algún Os- cadáver? Os amantes Oh, que bonito. andan sería. por aí, supoño, ¿no? Sí, Vos lo describo. Oportunidade única para investidores visionarios e amantes do patrimonio histórico. totalmente. Presentamos esta singular propiedade situada no corazón de Pompeia, unha das localizacións máis icónicas do Mediterráneo. Un inmoble con máis de 2000 anos de historia conservado no seu estado original tras un evento natural de alto impacto que lle outorga un carácter absolutamente irrepetible. Sí. Bueno, irrepetible no, que entrou en erupción aí nada outra vez. Parcela aproximada 350 metros cuadrados, superficie construída conservada, runas estruturais, distribución histórica identificable como atrium, estancias perimetrais, patio interior, Oh. zona de servizo, espazo diáfano sen tabiques innecesarios. Sin tabiques innecesarios. Oye, é de agradecer, pero isto está sintellado. Pero pensa que un solar, pues, con... Pódese reformar ou o Concello non che deixa? Esto, espera, que É este dicir, tiene un podes apartado. poñerlle doble ventana? Euralita. A Podes ver. poñer Euralita ou hai algunha normativa que me proíba? Hai veciños? Precio para... A ver, en principio isto xa ten entre o precio calculado en base ao mercado inmobiliario actual en España, para inmobles singulares, descontable de cuberta, instalacións, habitabilidade dos milenios de abandono. Pero que a partir de esos anos podes xa empezar a montar como queiras. Bueno, ben, Xa entonces eres libre. está perfecto. É dicir, podémolo tirar e facer de novo. Outra pregunta antes de terminar a cuantía. Cuenta. Isto é importante. Ajá. Isto está considerado ruínas e punto? É dicir, mierda? Ou hai aí olor a patrimonio? Amantes, sei se me amantes acabo do de patrimonio explicar. histórico. Pensei que iba a decir, isto considerase rural ou xa é urbano? Isto é rural, evidentemente. Isto xa dixen despois da pandemia. Veña, isto hai que darlle un pouco de vidilla e aproveitalo, que ao final Vale, moi ben, hai que moi edificar ben. algunha É maneira. moito terreo ali desperdiciado, eh? Vale. Cifra. 6 díxitos. 6. Ibache dicir eu, ibache dicir eu, 600.000. É que tamén ao final o aspecto do patrimonio é importante. Claro. 600.000. Frío. Pero, Medio morno. Eu penso que menos. menos. É certo? Estou certa. É certo. Menos. Son acaso 230.000? Exacto. Con un. 190, con 199 euros. Máis frío agora. Máis frío agora. 400.000. Entre unha e outra, das que dixeches. 400.000. Home, se outros me dixeches frío. 450.000.
459. Antes que dixeches de primeira. 600.000. E a segunda, 500.000, vale. 400.000. Dos más dos son 4. Pois aí está, 495.000 euros. Así. Bueno, 400. está moi ben, o que pasa é que, claro, aquí meteste na reforma e flipas por colores. Claro, Claro, solo- pero ten un potencial de revalorización, que iso No, tamén... no, sí. Sí, moi bien, para que o disfrute ti, no. Os teus netos en todo caso, tataranetos ou algo así, porque mentras se revaloriza... Que máis? Que máis? Que Te máis? poñen aquí outro perfil de comprador. Que máis? Isto xa buscades na página web de Engeles Handball. A min isto interesa, o que pasa é que o idioma Pompeia ven un pouco mal. Seguinte, que este ten máis chicha. Ui, Dios. Xa está outro é que xa se acaba o programa, chicos. No. A cidade da cultura. Buah, no, por favor, no, por favor, cho pido, non acabe o programa, por E había un favor. cuarto, pero... Non sona. Ah, mira, temos 30 minutos máis, acaba de actualizarse. Hola. E vos describo, mentras que estigues Sí, entendendo, describe. un activo icónico para investidores que pensan a moi longo prazo. Moi longo para. Complexo arquitectónico, único en Santiago de Compostela, situado no Monte Gallás, inmoble emblemático, ideal para investidores, institucións ou persoas que lle gusten os retos a gran escala, actualmente destinados aos culturais, con infinitas posibilidades, centro creativo, campus internacional, sede corporativa, monumental ou simplemente telo porque se pode. Vale. 141.000 metros cuadrados construídos e precio final que non se vende por partes, porque iso se intentou. Imos ver. Pouca broma, isto pode pasar na realidade. Manuel Fragueiro Ibarne encargou esta mierda para non ser utilizada e eu creo que se meteu aquí preto de 500 millóns de euros. Mais. Eu creo que foron máis ou menos, a pros. No, 500 foi millóns de máis. euros. 500. Só. Só? Só. Carallo, para ser utilizada para poñer vacunas, xa me dirás ti. Canto? Ah, estás me mirando a min? Sí, porque xa sei que o buscaches. No. No, bueno. No, pero eu creo que foran... é que depende en que época. Porque Bueno, depois claro, houve a ver, modificacións. claro, no seu momento Claro, é que costou. a encarga foi en Bueno. pesetas. Hostia, pois sí que acertaches, 476.000 476. Ah, no. Claro, pero que desde esa No, cifra... 2007. Claro, é que desde Foi esa aumentando. cifra Vai 20 anos, ainda se prácticamente. fixeron edificios. Claro, pero digo, claro. A encarga é o que se estimou de primeiras foi eso. Despois Sí. xa, claro, agora temos aquí a completa Mais, estrutura máis. todo. Houbo la máis. reconquista. Todo tinclao. Claro. Por canto se vendería ahora? Pois por eso. 9 mismo. díxitos. 9 díxitos. Cantos son 9 díxitos? É 1 millón. 1, 2, 3. No, esos son 7. 9 díxitos, pero tú estás flipado. Que vai costar eso? Pois eu digo, Xa viche cantos... eu digo que 500 millóns, polo mismo que foi a encarga. Frío. Menos. Eu Ahora digo, perdeu moito, eu digo un gritón de dólares. Esa Señor, non é esa gratis. tarifa non existe. Sí, a ver, 150 millóns. Bastante aproximada. logo está regalada, 200 millóns. Hostia, ti sabes o que chupa eso en calefacción? Hombre, Quen dixo encender a calefacción? impersonal de limpieza. É a humedad. Que se jodan os Que te solsaro, estudiantes. que te solsaro aí ao lado. Que se Mira, jodan. Que paja aquí, ver desde esa aquí forma. vamos a decir unha cousa que eu para mí sempre foi un soño meu. Por que non nos reunimos uns cuantos, compramos a Ciudad da Cultura E vivimos como hippies. e armamos aí unha comunidade la hostia, en plan, poñemos residencias, metemos aí todas as unis, todas as escuelas, todas os escolas de oficio, todo lo que te puedas imaginar e máis, aí. Pero eu quero o meu aparte. Eu non quero compartir. Bueno, aquí temos Eu a comunidade, sí. a pero persona eu- que está a favor Ah, da no, privatización. Non quero a miña ducha compartida. Bueno, pero non poñemos Non duchas quero- comunitarias Poñemos para os mamparas, divertidos. home, non te Non preocupes. quero o de Ortigueira, unha parede cunhas manqueras para bañarse ali un pelota Nós picada. podemos Bueno. poñer unhas duchas comunitarias para a xente divertida e outra para aburrida como a ti aparte. vale, me Vale? parece ben. O alquiler non sería nada porque compramos a cidade xuntos. Claro, Claro. con que Exacto. cada un poñe 10 euros, Xa malo está, será. eu creo que con cada un 10 euros máis ou menos, se nos xuntamos, dámoslo comprado. Eu creo que tamén. Entre canta xente... Cantos 10 euros necesitan? Busca aí, Pois, a- pon A ver, calculador. 150 millóns de euros. Vamos. Orientativo. A ver, ti eres enxeñeiro, deberías sacalo xa, Como se fai a regla de 3? 150.000. 150... Que? Sí. Solo? 150.000 persoas, solo. Non, un millón. Ah, no, espera. Canto 15 millóns, Canto era? 15 Canto millóns, era? 15 millóns. 15 millóns de persoas. Claro. Que, bueno, 15 millóns de personas xa imos jodidos, che. Súbelle 100 Bueno, 100 cada un podemos poñer. Canto é? 1,5 millón. Claro, 1,5 millón. Vai imos finos. Imos aínda. Bueno, 1000, venga, 1000. Canto é?
Calcula. Canto é? Pois o alquiler dun piso... Calcula, enxeñeiro, calcula. 150.000. 150.000 dámolas atopado. Santiago mismo se acolle aí. Venga, que somos propietarios en nada. Jolín. Ahora bien, probablemente veña Propietarios. con fantasmas dentro, pero polo resto... Cando enterren aí a fraga. Probablemente. Cando enterren... Sei Pero non- como sei non cando que- enterren aí? E logo non morreu xa? Home, ti non Pero estará- crees está aí. que vai chegar o día en que van decir e se non é mala idea vir sacalo de Vilalba e enterralo na Cidade da Cultura Ou que lle revivilo. facía ilusión. Debaixo vendemos a sepultura debaixo da esfera esta de libros. O da rotonda que leva o seu nome. Tamén. Tamén, todo aí. Pois sí, ahora sí. Pero a cuestión de que ao final das Todo estrategias de organizarse. Pero 180 millóns. 180. 180, merda, Pareceme barato. calculamos fatal. Pareceme Bueno, barato. pois É barato. necesitamos 180.000 180.000 personas. É Casi. barato, Sí. Porque custou Home, si con todo o seguranito e toda esa movida, É que, Claro. pero ahora xa 500 do inicio, máis 300 no 2018, máis pero había que outras máis. escarbar todo, había que furar todo tamén. O importante é que se terreno, nos todo. organizamos deixamos de pagar alquiler. 180.000 personas. Mais un, dos, Pero tres, creo que ven con Entra, cargas, ven con cargas, que creo que a Cidade da Cultura aínda está sin acabar e ten débedas. Ven con Eso cargas. será un problema do noso eu futuro. Exacto. Non o de agora. Pois se finí, así que nada. Tal cual í. É un tema realmente tamén bastante violento como no programa anterior a vivenda porque ao final, bueno, estámoslo padecendo todas e todos é unha movida non poder ter un sitio para onde vivir. Métenos Ben, paus no. por todos lados. Sí, a verdade, Todas sí, partes. é que che están por todos lados que te quedas un pouco así como E un non gato para, cando lle dan non luces na estrada, pois é o mesmo. Alquiler, pum. Factura da luz, pum. Da auga, pum. Calefacción, A do pa. gas deste ano Me cago. vai tembrar. Gasolina, pum. Peajes, pa. Todo non para, todo Isto- sube. isto é E increíble. nunca baixa. E os salarios polo menos se subiron, pero O único que Cómprate baixa- ti un queixo de cabra. Ja, quen compra queixo de cabra a día de pero ti hoxe? comes deso. Eu comía. Se me deixaran, comía máis. A pasta está cara. Está cara. A pasta está cara, pero por O único que baixa é a xente que cae por suicidarse. Ai, meu Deus. Oia. Isto acaba de ser unha baixona enorme. Mira, espero que entrara esa risa maléfica de Martín no audio. E Perdón. para despedir este chiste, moitas grazas a todos. E entonces, aínda que as cousas vos vaya mal na vida, non baixedes nunca. Así que nada, moitas grazas Xubi, moitas grazas Lidia, moitas grazas Martín e moitas grazas a todas e a todos vos que nos vedes dende os pisos alugados. Moitos biquiños. Abur. Chito. Mua.